O Concello de Pontecesures levaba tempo querendo dar un pulo á festa da Lamprea do Ulla e por fin este ano poderá levalo a cabo. O Goberno local presenta importantes melloras para a 25 edición desta festa gastronómica. A primeira novidade será que a Lamprea poderá degustarse en 3 elaboracións diferentes. Pois o que faremos será un menú degustación que incluirá tres presentacións, a bordalesa, en empanada e tamén en escabeche, e tamén incluirá bebida. A outra novidade será que a carpa habitual na que se realiza a festa contará este ano con mesas, cadeiras e cubertos reciclables para degustar a Lamprea con comodidade e cuidando o medio ambiente. Haberá igual mesas, cubertos, donde a xente nunha bandexa de madeira que xa estamos traballando nela e diseñada, podrá, conmemorativa esa bandexa, podrá pasar a recoller eses platos con esas distintas presentacións e sentarse a degustala. Un pouco o que queremos ou o que pretendíamos é darlle ese pulo. Entendo que un menú como a este, para este tipo de platos, pois ten que non é só sentarse e comela, é dicir, ten que levar pois unha serie de un entorno tamén axeitado para elo. O evento pode vir marcado polos prezos e a escaseza do produto debido á baixa pesca da Lamprea. Son optimista, creo que este ano se vai a acadar o obxectivo. Intentaremos facer o máximo número de menús de degustación que se poida en función da materia prima que haxa. Nos calculábamos poder facer alrededor das 500 racións. Confeso que as capturas que está a venda ahora vai a ser inviable. Entonces, bueno, vámonos a dar ese margen. Todavía queda un mes para tratar de revertir esa situación e poder, bueno, facer esta 25 edición da Festa da Lamprea á altura do seu prestixio. A festa terá lugar a fin de semana do 25 e 26 de marzo e complementarase con outras das novidades, a celebración de actividades para animar ao público. Entre elas destacan un show cooking para dar a coñecer a elaboración da Lamprea e tamén obradoiros para ensinar aos máis pequenos como é o ciclo de vida e a captura deste peixe.